Ola, moi boas tardes. Benvidos ao pabellón Vila de Noia a este encontro da fase de Copa Sponsor entre o Calvo Siria e o Balonmán Carballal. De momento estou aquí só esperando por Pablo Iglesias, que chégame con retraso. Vamos a vivir un partido de Copa, bueno, entre dous rivais que xa se coñecen, que xogaron a enfrentáronse na Liga. Balonmán Carballal que ven con equipo mínimo, con só de 10 xogadoras, con pouco cambio, un Calvo Siria que se atopa con plantel ao completo. Será un partido, bueno, con pouca intensidade, prácticamente non hai grandes cousas en xogo. Un Calvo Siria que ten todas as opcións de acabar como primeira de grupo nesta fase para pasar á seguinte fase de Copa, unha especie de Final Four.
un equipo que un Calvo Siria que se vai gañando con primeiro gol de Aida. Este tiro de Elena que se vai ao pau. Un Calvo Siria que sai, digamos, con sorpresa con Sara na portería. Ahora mesmo está a defender con Elena, Aida, Tamara, Sheila, Jessie e Marta. Un Carballal que, como vemos, acaba de anotar por unha ex xogadora do balonmán Siria como Laura Carracedo. E aquí está, con retraso, Pablo Iglesias. Non te dou tempo nin a sentar, Pablo, nada, estaba comentando que temos un partido no que apenas hai cuestións en xogo. Siria que ten todas as papeletas para clasificarse para a seguinte fase. É un balonmán Carballal que se presenta con só 10 xogadoras, aí con moi pouquiños cambios. Final, pero que se vai volver a xogar en Gol que acaba de anotar María Tomé para poñer 1-2 no marcador. Un día de calor, Pablo, que hasta no pabellón hai fresco, non se move. As xogadoras seguro que van fora andamos da casa. A temperatura está Ten xogadores no banquillo, pero están de calle.
Sara Sí, ese segundo, Balomán ahora Carballal. o igual do Carballal, pois estábamos sacando rápido, correndo. Verdad que non estaban ben posicionados Carballal. Oye, sí, Manu ten moito fillo, xogando, vai volver a facer, está petando o Ana, xogando o partido que ten unha parte vai xetar fijo. Todo non se pode estar. Mandamos un saúdo ao noso compañeiro David. Volvo a decir lo mismo, que nunca faltas ti, nunca fago partidos con David. Ou David conmigo. Todo explotado, ou está moi explotado ou non ten nada que facer. Después de tiempo muerto de Carballal. Hay una zona defensiva central, Juana en el segundo, o ataque de Carballal, gol de Uxía López desde el lateral derecho, boa xogada ahora por parte de Carballal, fixando no lado esquerdo, rápido balón ao lateral derecho, Uxía, dale Lara ahora, Xira ao Calvo Siria. Ahí de Tamara neste lateral dereito penetrando, a verdad que había bastante oco entre un e dous. Temos que ampliar o campo, se os xogadores laterales xogan amplias, tanto Nati no pivote como Lara van tener boas opcións aí en ataque con moito espacio. Dobra María del extremo derecho, vai Carla, balón que lle chega. Extremo, parada de Sara. Sara que non le vamos na punta, pero van tamén varios, está tendo importancia no encontro. A de Lara que consigue anotar. Lara en carreira, cando encara é moi complicado de defender. Pablo, podes dicir lo que estás oindo, Mellor calar. No, andan dicindo por aquí que será o lanzamento de Pablo Iglesias. De Pablo nada, aí pouca xente a cambiaría. Claro, lanzar aí ao Pau Corto. Vale, que foi unha boa xogada de Lara, unha nova parada de Sara, lanzamento de Yaiza. Unha xogadora, Pablo, que eu teño que admitir que me encanta ver xogar, non é unha xogadora que me encanta, é unha maravilla. É inteligente, sabe dirixir ben a pesar da xuventude que ten, é juvenil, xa ten táboas de xogadora xa senior de varios anos, de conocer a categoría. Sobre todo ten ese un contra un moi difícil de defender.
Unha pasada, unha xogadora que me gusta, é dicir, rápida, ten unha finta moi... Considero a xogadora que é máis desequilibrante nesas accións do Calvo Xiria. Vímola na fase de ascenso, chamou moita atención no segundo partido contra Lavadores, contra un equipo que defendía moi forte, un equipo realmente moi superior. Realmente foi unha xogadora que Non se a escondiu. Lavadores ela non se leva baixa e a Lavadores costoulle moitísimo defendela, non? Novo gol de María, foi María, non? Sí. Novo cambio, vai entrar Andrea en vez de Marta, cambia Elena de extremo, vai para o extremo esquerdo, Andrea vai para este extremo dereito, cambio de posición, deslizamento de Natalia, que creo que tardaron en vela, pero verdad que a idea era moi boa, bo repliegue del rápida, estivo Lara no replegue, defendiu unha co corpo, cos brazos arriba, non consideraron que non era golpes tan colixados, ataca rápido Calvo Xiria, ven Tamara, boa acción de Tam, quinto punto débil, como 11-9, nova boa acción por parte de Tami neste lateral dereito, e conseguimos ese máis 2 no marcador, pouquinho a pouco, pues, vamos recuperando terreno xa por diante. Xa se nota, eu creo que xa tamén se empeza a notar a falta de cambio no propio Carballal. Un día como hoxe, o calor que fai, con non ter un cambio, un descanso de un par de minutos para refrescar a mente, non? Tenemos nova parada de Sara. Que Sara está a realizar un encontro máis que interesante. Usiria o dito que sal rápido a correr. Quinta. Jugada invalidada. Por pasos. Golpe franco. Sacará o Calvo Xiria a intentar poñer a máxima vantaxe no marcador. Saca Lara a Natalia, que non é de pasar o balón. Pinta de Lara. Pinta de Lara de brazo sobre Laura. A axuda de área non foi suficiente, ainda así foi que han de sacar o lanzamento e poñerse 12-9, se máis 3. Máxima ventaxe para o Calvo Xiria. Vamos agora por cima falamos de Lara, finda de brazo, ainda así intentalle a axuda, pero ainda así é que ande consegue zamparse capaz da defensora, unha xogadora moi rápida, moi hábil, a verdad. Perda nese búsqueda de pivote por parte do Carballal. Balón que recupera Calvo Xiria. Balón para poñerse no máis 4. Minuto 21. Natalia. A verdad que a idea non era mala, pero a verdad que a defensa de Carla foi moi boa. Pablo, eu creo que, visto que acabo de ver entrar polo pabillón, creo que deberíamos darle un saúdo á nosa socia número 1, Gema, que volve ao pabillón despois de moito tempo. Xa podemos ver en Culleredo, levamos unha sorpresa moi agradable. Unha alegría moi grande verla no pabillón de novo, vendo o equipo femenino, vendo a Xiria, que xa, como ben di, unha das fundadoras deste clube, unha das persoas que máis traballou por socia número 1, por sacar, xa di moito, por sacar este club adiante. Que ademais peleou moitísimo para que o clube tovera tamén a sección femenina. Sin duda. É unha alegría volver a ver por aquí, polo Vila de Noia. 13-9 no marcador, máxima diferencia do encontro. Boa defensa ahora por parte do Calvo Xiria. Bo pase, pero boa acción aí de Juana, que veu moi ben ese deslizamento de área por 6 metros.
sigue en posesión con Carballal, vai Laura, lanzamento dende fora, e gol de Laura Carracedo, que pon o 13-10. Siria, de Jesse, Lara, boa finta, a 2 minutos, porque esa acción, eu creo que xa un puxón, creo que era importante, pero creo que ese toque no brazo pode ser unha acción moi perigosa, habrá que debiu ser moi pouco, xa que Lara se queixou, e vai Tami a lanzar este primer 7 metros para o Calvo Siria. Gol de Tami. Por eso me río, o sea, a variedade. Eu creo que xa teñen medo que as porteiras rivais pagan sesión de vídeo. 14-10 o marcador, primeira superioridade de Calvo Siria neste encontro. Veremos un pouco a defensa máis presionante na primeira línea, balón que lle chega Gaiza no extremo esquerdo, que pode anotar por debaixo das pernas, creo que me pareceu que era. Manu que move ainda máis o banco, salen Minia e Raquel. Salvo a Sara, xa cambiou a todo o equipo. Sí, solo falta cambio de la portería. Corte de Carla, intenta correr, pero bueno, xa algúns xogadores xa normal, ao final non tan con forzas por como correr así despois desa recuperación. Se nota que Carballal intenta fazer un xogo moito máis pausado que o Calvo Siria, pero bueno, é normal. Sí, tens que pensar a longo plazo, aí son os 60 minutos, non? Boa acción de Laura. 25. Golpe franco. Se leva Laura Carracedo. Claro, ten que pensar máis ou mellor nos 60 minutos. Se o mellor houbera máis cambio, pois intentarían haber corrido nesa acción, nesa recuperación. Saca Laura, balón para Carla. Intenta ese pase moi complicado, boa recuperación de Nati. Lara que corre. Anota el Calvo Siria que plantexa ahora un cambio defensivo con ese 5-1, con Lara no avanzado, Raquel e Juana no segundo, Sanati de defensora central, Eminia e Andrea nos exteriores. Ataque de Laura, queda sin bote, balón a Carla, queda balón atrás no intento de finta sobre Raquel. Pausas un pouco o xogo, aviso de pasivo, balón que se vai a pegar atrás. Creo que Carballal está moi equipo peso, pero de Laura Carracedo que para Sara. Non a Raquel, balón que lle chega a Andrea. Gol de Andrea, 16-11, faltan 3 minutos e medio para o remate desta primeira metade. Carballal que está desexando como auga no descanso. Vimos nesta acción, Calvo Siria corrido con 3-4 xogadoras. Carballal apenas tiña, creo que estaba parada de Sara. No, parada de Sara María. Gran protagonista, Sara. Sí, a verdade que sí, sorprendente. Falábamos ao primeiro de Zulia, la portera de Lavadores. Gol de Lara ahora, 17-11. Sí, perdón, de la portera de Carballal. E agora estamos vendo como Sara está aparecendo. Aí notase tamén no marcador, 17 goles en 17 minutos. Sara, a verdad que ao longo de toda a primeira metade está tendo accións importantes.
está provocando sobre todo tamén que podamos correr e anotar rápido goles. E Carballal, salvo estas accións de Carla desde lanzamentos desde fora, é o que está creando máis perigo. En pasos, parada de Juana. Con amarelo para Adestradora de Carballal, que lle protesta a acción de anterior de Minia, pedíndolle que eran pasos. Ataque ahora de Carballal. Boa interceptación de Raquel, que nese segundo corre. Ya pase moi loco de Lara. Boa acción anterior defensiva de Raquel nese segundo presionante. Pisando o xogador do pivote real. Ataque ahora para Carlos Siria. 7 a 12 minutos e medio que resta para finalizar o remate desta primeira metade. Unha xogada entre Juan e Lara que detén Xulia. Quita falta en ataque a favor do Siria, que saca rápido Raquel. Esa Raquelina que detén Xulia. Sí, as protestas, vai haber 2 minutos. Claro, como estaba o balón en xogo por parte do Carballal, cambia a posesión. Anterior non foi cambio de posesión, xa que o balón non estaba en xogo, xa que foron a parada do Carballal de Xulia. Superioridade, segunda superioridade do Calvo Siria. Ataca Carballal neste último ataque para elas. 30 segundos para rematar esta primeira metade. Hai que intentar que non anote Carballal. Un pouco pausado agora o seu ataque. Pérdida de balón, corre o Calvo Siria, vai Juana e Lara. Juana e Lara. Lara que quería anotar. Lara, que como da 8 a 12 vai a rematar esta primeira metade. Nota Lara o seu quinto gol, máxima goleadora do encontro. 8 a 12 nesta primeira metade. A verdad que empezou nos primeiros quizás 10 minutos primeiros mellor Carballal. Sí, Carballal salió así algo máis enchufado, pero era o que falábamos, que co paso dos minutos se lle iban a notar a parte física por non dispoñer de recambios. Así o estamos a ver, non? Tamén é verdade que o Siria estaba a ter dificultades no ataque. Sí, e pouco a pouco foi encontrando a súa versión, a mellor versión, eses pases a Sheila, sobre todo as paradas de Sara correndo o contraataque tanto en primeira como en segunda oleada, incluso sacando rápido de centro, e pouco a pouco fomos collendo esa ventaxa hasta conseguir este 18 a 12 no marcador. Toca descansar, que creo que os xogadores de Carballal van a necesitar, sí, comentábamos no medio da primeira parte que estaban esperando. Bueno, vémonos nuns minutiños para poder ver esta segunda metade.
Noia. Se te escucha, ya, sí. No es muy, no es muy, no es muy. Pide dedicación, pide Señora, dedicación. Se te oye, sí. Aí na chave foi de arriba, corre. Sí, sí. Sí, vamos a proceder ao sorteo. Vamos a sortear unha sudadera, unha botella de vino de litro e medio, unha de 70 centilitros, Está de tiro tirado, mismo. Si non fa, si litro e medio, por litro. Litro e medio. Controlamos. Temos a Gabriel de Mar Inocente. Saca o meu, saca o meu. A ver, por favor. O 510. 510. Premiado da ciudadela, apareciu. Temos o ganador, seguinte. Diga que agora vamos a sortear a botella grande. Seguinte número. Esto fue la España. Ahora como faltaba, ¿no? No, a mí no me toca. Son muy duros. A ver, perdón, 604. 604. Tampoco no, ¿eh? Ganador de la botella. ¿Cómo es esto? Congo. Mañana comemos un verso. Nos vamos premiados y a seguir compartiendo. Ya si queréis como un gol.
nesta segunda metade entre o Calvo Xiria e o Carballal. 7 metros para o Carballal, vai para Racedo, que anota entre Nadia, que sale nesta segunda metade. 18-13, primeiro gol nesta segunda metade. Balón que chega a Nadia, que anota por a parte de arriba, bate a Xulia. Gol rápido por parte do Calvo Xiria. 19-13. Vai pouco máis de un minuto. Lanzamento de Carla dende fora, ahora que atápase con Nadia. Primeira parada no partido de Nadia. Pasos por parte de Minia, gol anulado. Atacará o Carballal para intentar recortar esa ventaxa que ten o Calvo Xiria de 6 goles. 19-13. Golpe franco sobre Uxía no lateral dereito por parte de Raquel. Calvo Xiria que sigue con esa defensa 5-1 que terminou a primeira metade. Pasos ahora de Laura. Laura. Xa parecía dende aquí que iba a ser moi alto para Lara, moi longo. Algo precipitada esa acción de Minia. De nova posesión en ataque para o Carballal. Boa opción ahora de Uxía. Que non chega a tallar Nadia. Novo gol de Lara. Ataca Carballal, balón contra Laura. Presión de Raquel sobre Uxía. Xogo de Carla sobre a pivote, sobre a área. Lanzamiento de Carla que se vai moi alto. De Carla. Bueno, o Calvo Xiria, vai Mini en bote pola zona central. O pase sobre Raquel. Anota a primeira máxima ventaxa no marcador, que é 21-14 máis 7. Temos que aproveitar esas recuperacións, esas paradas de Nadia para correr, para anotar goles pois rápidos, sinxelos, con ese 1 contra 1 contra a porteira. Xa que Carballal o seu repliegue pois é bastante flouxo debido a ese cansancio que están acumulando. Fora. Nova Y notas perda. esa, todo ese cansancio en Carballal. Se está notando donde yo creo que vamos a ver una segunda parte bastante flosa. Xiria que para inicia un ataque. Ahora foi que han de replegar ben Carballal, de parar, ya que creo que Lara tampouco estaba moi ben colocada, daquela decidiron parar, atacar de ordenado. Acción de Minia, lanzamento que se vai por enriba do longueiro. Sube Carballal, sube Carla en bote. Balón para Uxía. La que defensa 5-1 do Calvo Xiria está dando moitos problemas ao Carballal, dalle cortando esa circulación que podrían ter antes. Bo lanzamento ahora de Laura dende fora, índose hacia o lateral dereito. Foi que han de lanzar ao pau largo e anotar sobre Nadia. Boa acción defensiva de Carla ahora sobre Juana, que intentaba penetrar entre 1 e 2. Ataque
ahora para Calvo Siria, mandando Lara no centro. Ese cambio de posición Lara Juana vai ao centro, vai atacarse un contra un. Recuperación de Carla que intenta correr, pero Juana replega moi ben. E para ese contraataque Carballal para atacar en posicional. Que hai veces que intentan correr Sí, alguna, pero pero si te miran po lado si te pegabas ahora corría Carla sola, cando mirou alrededor todo o resto do equipo se quedou parado, non? Entonces, así é difícil levar unha contra. acción individual aí de Lara. Xulia, Laura Carracedo foi quen de replegar. Tiña Andrea Soa no extremo dereito que acompañaba nese contraataque, non a viu Lara. que intenta roubar a Raquel. A intensidade a Raquel pouco se gana, Si no, mas Raquel en defensa é unha cousa. está creando moitos problemas, é moi pois xogando, defendendo aí nese segundo, presiona moito e intenta cortar esa circulación. Ahora Laura, que nesa acción de Raquel levou un golpe na cabeza, quedou así un pouco entre o cansancio, o golpe, pois aproveita para recuperar. Balón que se pon en xogo de novo. Que desvía, balón que a Laura, vai Carla. A piques de recuperar Corta Raquel. Aviso de pasivo. Deseados. Laura que lanza, golazo de Laura. Laura Carracedo. Anterior lanzou ao longo, ao pau largo, ora foi ao curto, golazo pola espada de Laura, que está tendo un poquinho máis de claridade no lanzamento, de encontrando esa anotar, xa que na primeira metade non foi quen de anotar moitos goles. Lanzamento de línea, ahora sí que é quen de anotar. Volver a poñerse máis 6 no marcador. Minuto 8 da segunda metade. Manu xa están mandando quentar a unha xogadora, xa quere facer cambio. Agora golazo de Carla. Golazo de Carla. O lanzamento exterior agora do Carballal, que é o que lle está dando esos goles. Ten que haber un poquinho máis de colaboración en defensa. Boa acción de Lara. Natalia, que Boa parada de Xulia. Xulia, que parece que comeza a segunda parte Como a primeira. Toda a primeira. Nova parada de Xulia, que a verdad que como dixeches, está aparecendo ao inicio da primeira Sí, está facendo tamén, volve outra vez a toparse fina na portería. E tamén lle pode dar un poquinho máis de emoción ao encontro. máis 5 para a Calvo Siria. perda de Recuperación de Carballal. línea. Rápido para Lara, que ya estaba unos 7 metros esperando por ese balón, pero non consegue atrapar. Balón que recupera Balonmán Carballal. Novo ataque para Carballal para acercarse a 4 goles. Boa acción defensiva ahora sobre a pivote de Carballal entre Raquel e Juana. Ese pase que intentaba Carla, que vai ahora a lanzar, e ahora sí, nadie hai que reparar. Sabe correr o Calvo Siria, vai Alba en bote pola zona central. Vamos, Alba, que é a súa primeira acción, creo, non?
na segunda parte o primeiro gol que por cambio mete por Minia, empezan as rotacións por parte de Manu. As probadas tamén Marta, Aida, creo que tamén vai Jessi. Hai que oxigenar un pouco ese equipo. será isto un encontro no que Jessica me dedique un gol, Paulo? Nin de broma. Non de broma. Non. Eu creo que debes dar por perdida esa Perdida batalla. esa- bueno, nunca se dará por perdida. Outra cousa é que non confíe, pero seguiré insistindo. A ese non se gana nadie. Ataca a Carballal Por lo menos que me dedican que sexa por aburrido, ¿no? para que cales un pouquinho. Todo o mundo está deseando, pero nada. Sí, a verdade é que teño a afección toda ao meu favor, pero non Nin non así, damos consigo nada. que Jessica me dedico un gol. Aí vemos os cambios ahora do Calvo Siria, entra Marta e Marta, Aida. retírense Raquel e Juana. Tamén vai entrar Jessi, creo que o mellor solo en facetas defensivas. Parece que se entrará seguramente por Lara ou por Alba. Vaya pase de Lara Pase sobre de Lara Nati. hacia Nati, que boa xogada de Lara. Novamente unha parada de Zulia. Vaya pase de Lara. Estaba, a verdade, que Nati bastante anunciada. E así foi que anda a topala. E agora a acción de Lara individual e gol. É a que está tendo as ideas máis claras en ataque, penetrando. Era que é unha xogadora que como falamos antes, a min encántame. Digo, é juvenil, pero ten desparpaxo, é directa, é un contra un, non escapa do contacto, ela sigue, ten calidad de pase, de dirección, é unha central, la verdad que das que me gustan, mandando, con ideas, e sobre todo directa, anotando, asistindo, moi completa. Perda ahora de Andrea, que cando recibiu estaba pisando o tempómetro de Carballal para cortar un pouquiño o partido, para dar descanso. 24-17 no marcador. É normal, Pablo, ten que descansar algo, 30 segundos. E xa, Van a agradecer, xa están xogando tamén a un ritmo incluso máis lento que na primeira metade. ¿no? normalmente tamén os tempos mortos, se te fixas de pé ou de dos, Sí, elas xa se sentan. A ver, é todas normal. se sentan, aquí só está Carla falando coa adestradora. normal, que con este Normal, non calor, hai- sin cambio, 60 minutos, e sobre todo tamén o Pablo Siria está facendo que corran moito. Elas saber cando poden intentan correr en algún momento, pero rápidamente paran ese contraataque, e así hai que replegar, e bueno, o ritmo está sendo alto. Veremos que me ganan uns segundinhos. Non sei, ainda llegarán uns segundinhos máis, normal tamén, Normal. Nadie Agradezco, no? nadie É máis, na deberían usar o segundo tempo que lles queda para... van a usar fijo, pero seguro quedanlle un tercer Eu tempo son Carballal, morto. ainda lle pido a Manu López que pido teu 2 tempos, por favor. E xe digo, mira, estamos nós aquí falando, temos calor. Temos calor, eu estou hasta acaloradísimo, Imagínate estar aí abaixo correndo, un gol recibindo Fai máis. golpes. Vai ser un calor moi abafante de bochorno, é un calor moi desagradable. Balón que rouba Bueno, Marta recuperación de para Marta, Lara. Lara. Boa acción entre os juvenis. Acción de Marta, pase a Lara. Nese un contra un. Lara que está sendo a máxima goleadora do encontro con 8 tantos. Ataque aí de Laura, boa defensa de Lara, nese avanzado sobre ela. Xulia que se vai ao doble pivote.
pase de Carla sobre perdón, de Uxía, que foi quen de ir ao pivote. Como 25-18. Sale Nati por fora. Acción de Aida que erra nesa búsqueda sobre Final. Italia. Balón que estuvo aí dividido, parecía que o iban perder, pero Laura tirouse por o balón para mantelo en posesión de Carballal. Desdobla María. Acción de Uxía, ben defendido por Marta. María que está desdoblado ao lado contrario aí sobre Aida. Ataca Laura nesa zona. Boa acción de Laura. Son de Laura Carracedo, señor. Que Sexto gol Na primeira parte foi Carla que tiña Salleira. as ideas máis claras, agora está sendo Laura nese lanzamento exterior, nesas opcións individuais agora desde un contra Natalia. A Salleira Laura, ex xogadora de Escolas Balonmán Siria, a máxima anotadora do equipo vigués, con seis tantos. Lara Carballesa que ten 8, a máxima anotadora do encontro. É hora de Sheila nese balón que recibiu nos 6 metros, que non foi quen de recibilo ben. Novo ataque ahora para Carballal. Desdobra Raiza do extremo esquerdo ao lado contrario. Intentamos a vaselina moi complicada Carla. E agora vemos 4 xogadores do Calvo Siria. O que comentábamos antes, non? Que o Carballal non é quen de salir a esas contras con varias xogadoras. O Calvo Siria nota a apertura nas pernas. Agora había 3 xogadoras para recibir ese balón de Elena. Gol que anota Sheila, segundo tanto do encontro para ela. Mandada por Carla ahora, que ataca a María por fora. Xoga hacia o lado esquerdo, ben xogado ahora por parte de Carballal. Lanzamento de Raiza e parada de Nadia, pero boa acción ofensiva ahora mandada por Carla nese desdobramento de María. E balón que lle chegou ganada a Yaiza, pero apareceu no último momento Nadia para deter ese balón. Cando está tendo continuidade, está encontrando boas accións. Como eu cando vai máis ao centro, cando cerra máis os seus ataques, é onde máis claro, máis complicado está tendo. Si, vai a lanzamento de Aida. Contaba mellor co golpe, estaba desequilibrada e lanzou polas súas espaldas. Non foi o balón que foi ao pau. Lara ahora, ben defendido por Minia, que doullo ese recambio a Lara en defensa, fai ese avanzado. Tamén Laura, balón que estaba peor, pero foi ben defendida por Tami. Está defendendo aí nesa zona central. Sí, no último momento. Estaba pisando María Tomé, pero non sei. La verdad que nos pillara ben as costas aí María, non nos enteramos del seu desdobramento. En último momento pisou. E agora lanzamento de Minia, parada de Xulia, pero hai golpe franco previo. Minia que vai a facer labor só defensiva, vai correr contraataque, pero en ataque vai salir Alba. Como así está ahora neste lateral esquerdo. Ataque ahora de Tami. Non lle deixan continuidade, xa que incorriu en pasos. Pero seguimos en posesión do balón. Cruce de Aida sobre Alba e lanzamento. Gol fora de Alba, despois de ese bloque de Aida que afundiu a defensa. O que volve a poñer o máis 8, se non me equivoco. Xa é a primeira vez.
No, creo que chegaron a estar Sí. a máis 8 en algún momento do encontro. Volvemos esa máxima ventaxe daquela cando chegamos ao minuto 19 desta segunda metade. Defensa ahora aí de Sheila sobre Uxía. Desdobra María ao lado contrario. Ataca ahora Carla, amaga o lanzamento. Golpe franco ahora de Marta. Vai Laura ahora nesa acción entre 1 contra 1. 7 metros por defensa interior de Tamara sobre Laura Carracedo. Será al que al que vai a lanzar os 7 metros. O primeiro que hubo nesta segunda metade foi que han de anotar. Veremos neste que volva a anotar. Enganou a Nadia foi ao lado contrario. 27-20. Gol de Elena, parada de Xulia. Habíamos pillado, a pesar de ser un penalti a favor de Carballal, non estaban ben posicionadas. E ainda así fomos quen de balón chegar a Elena, pero a verdad que Xulia ahora nesta segunda metade sí que está mantendo pues, esa efectividade. O sea que na primeira parte foi nos 10 primeiros minutos, nesta segunda está sendo máis regular nos 30, ao menos nos 20 que van. O pase ahora sobre María e nova parada de Nadia tamén que está facendo unha boa segunda metade. E ahora perda de balón, ese pase sobre Mini non foi capaz de recibir. Ataca ahora Carballal. Parada aí a Nadia que saca rápido contraataque sobre Minia, pero non fai ser capaz, moi longo pase. Intenta correr ahora Carballal, xa que están con dúas xogadoras máis. Balón de Minia para Sheila aí que se vai para a boa xogada. Minia da pivote que envía o balón directamente fora. Pablo, deberíamos comentar que en un poquinho máis de media hora creo que as protagonistas desta jornada que son o Punta del Este Sirias Infantís que van a xogar a Final Four no Lalín Arena, xogan hoxe ás 6:30, xogadoras de Zarra. As xogadoras, a verdade, que están a fazer unha temporada impecable. Bueno, os dous equipos infantís, tanto A como B, fixeron unha temporada impecable. De feito, aí está o Punta del Este Siria A que na Final Four en Lalín, Sí, que van a disfrutar Dese ambiente do que é unha Final Four. sí, nunha Sobre jornada todo que, disfrutar que é un moi premio interesante para elas. para toda, como distía, ese temporadón que están facendo. Desexámoslle toda a sorte do mundo ás xogadoras de Zarra. Unha nova mostra máis do ben que se está traballando nas categorías base deste. Sí, bueno, sobre todo os dous equipos infantís, foi curioso, foron dos mellores equipos do balonmán Siria que están a fazer unha tempada impresionante. A ver, son capaces de pechar con a poñer a guinda este fin de semana, poder ir ao Campeonato de España, ¿no? Sería maravilloso, ¿no? Para rapazas e para propio Zarra, o mostrador que se estrena este ano en Escolas Balonmán Siria, va que estamos moi contentos con él, un tipo moi borrollo, moi simpático, bueno, que aqueu moi ben nas escolas Balonmán Siria. De aquí desesámoslle sorte, que estaremos moi atentos aos resultados en Lalín. Que falábamos, Carballal pide o segundo tempo morto. Sí, estaba claro que o iban a pedir. A ver si non lle piden, como dis, a mano. A ver se non lle pide a mano algún. Ao final. Pero bueno, hai que destacar moito o esforzo que están facendo as xogadoras do Carballal. Non lle están perdendo a cara ao partido, están sendo directas. Intentan manter un nivel de
balonmán bastante interesante. Con continuidade, é verdad que é complicado, pois o mellor facer un repliegue de unha situación despois de eso, de todos os minutos que van, de cos contactos que tamén cansan moito, e é verdad que hai que destacar o esforzo que están facendo, xogando con 7 e todo o partido, pois a verdad que é duro e tense que físicamente notar moito, sobre todo con este tempo a maiores que xa de por si deberías cansar, da igual, pero con esta temperatura que está a facer é doble o cansancio. Hai cambio defensivo do Calvo Xiria, cámbiase a 6-0 outra vez Manu, quere facer máis probas, ora outra vez con 6-0, 5-1, saliulle moi ben. E agora que busca ahora con este 6-0, están un poquinho máis cerradas atrás. Lanzamento de Uxía e parada de Nadia. Nadia, que recupera a Tamara. Non, que está en Jessy. Jessy. Ataca ahora Alba. 1 contra 1. Intenta 1 contra 1, pero un balón Hai se vai blocaxe. fora que desvía Hai a córner. defensa. Vamos para poñelo máis 9 no encontro. Falta de pouco máis de 6 minutos para rematar o partido. Aquí de Tami, ahora balón a Alba, que non reflexiona ben. Perde. Quere correr Carballal. Pero frenase Carla. Bueno, que chega María no extremo dereito, que sale por fora. Sobra Yaiza, balón a Carla. Ben defendido por Jessy como por Tamara. Ataca Laura. Mucha acción, pero no finta de xiro caíu e quitaron o golpe franco que lle fixo Jessy. Boa acción ahora de Carla. Acción de Carla, que anota o seu sexto gol no encontro. 28-21. Falta de pouquiño máis de 5 minutos para rematar este partido. Non vai a ter moita máis historia, Pablo. Sí, victoria que lle fai ao Xiria conseguir o pleno de vitorias neste grupo. 3 de 3. Pasaremos de primeiras e asegurámonos xogar o partido de cuartos de final a semana que ven na casa, a espera de saber o rival, que dependerá da clasificación esa que farán dos mellores segundos. Creo que vai ser o tercer mellor segundo, xa que está o cuadro feito, pero dependendo dos resultados veremos quen é ese equipo, pero por lo menos sabemos que vamos xogar Boa na casa. jugada de Marta, que se marcha. Vai Jessica, que anota. Bueno, Jessy, Pero nada, non mira, e ven correndo cara a nós e non mira. Bueno, de verdade, é moi triste. en el riso ahora un pouco parecía que Ai, non cola. Menos mal que teña afición que me está animando aquí, Pablo, que é moi triste. Menos mal que é boa amiga, porque que como xogadora está me deixando quedar moi mal. Primeiro gol de Jessy no encontro. Balón que rouba Elena. Elena que vai só, intenta el balón a Lara, pero O pase aquí nesta carambola que recuperan o balón. E anota ao final Elena. Carambola. Pois o que decías, Pablo, sería que se clasificara como primeira con pleno de victorias. Ahora toca esperar rival. e xa digo, Xogará o Siria, creo que xogaría xa na casa o seguinte sí, encontro, ¿no? xogaría na casa a semana que ven. É partido único. Sí, é partido único que Despois clasificaría para esa Final Four que volva a ser en Culleredo, Culleredo. como comentabas. Está aquí ao lado. Alba. Anterior foi unha boa acción de Laura, que a pesar, xa digo, de que
leva, boa finta sobre Tamara ao punto débil. E Alba que saca o Calvo Xiria rápido e anotou ela só hasta ante Xulia, perdón. Calvo Xiria que non baixa o ritmo, a verdade que a pesar de recibir gol, saca rápido. Lanzamento de Carla. Carla que vai fora. Sigue a correr. Alba, balón que lle chega a Marta nese extremo esquerdo. Pau, Que mate no pau, que non mate na portera, que así dos equipos bastante parados. É que Xulia sí que soupo, me refiero, parou Sí, quedaron dos equipos parados, pero o colexiado din que non lle tocou a porteira de Carballal. Sí. Que parou unha Xulia nese lanzamento para o corto de Marta, o balón foi ao Pau. E foise de banda, e os últimos 2 minutos do partido. Defensa de Calvo Xiria. Que saliu Tamara aí da zona do segundo a Carla na zona central. Balón que non chega a Nadia, a pivote, perdón, saca a Nadia rápido, pero moi longo ese pase. Non hai quen Marta de recepcionar. Quedan 100 segundos para rematar este encontro, perdón, 80 segundos. Mal estamos de restas, Es de letras. É o calor, É o falo, Fora ese tiro de Lucía. Parece como se fixo un pouco de dano, xa que impuso especial. Non sei se o cansancio dos gemelos ou algo. Toda invalidada. Xa Vai ser decide a a última- adestradora retirala. Debise mancar que se retira bastante dolorida Lucía. A Katami aí entre 1 e 2. Sí, gol de Tami para poñer esa máxima ventaxa. Mano que retira tamén a unha xogadora para xogar en igualdade. Da que aí bo xesto por parte do adestrador. Non se vai a atacar, supoño, quedan 15 segundos para el remate do partido. Perde o balón, Que se vai fora. saca rápido Jessie a Elena, que anota para poñer o 33 a 22. Máxima ventaxa no marcador, consiguen neste contraataque de Elena. Importante victoria, sobre todo as sensacións contra unha Carballal, repito, que moi meritorio o esforzo que realizaron no día de hoxe. Que bueno, creo que hai que recoñecer a 7 xogadoras de campo o esforzo que realizaron, non? Non sei como quedaría Uxía, que estaba aí. Sí, están ahora indo bastante dolorida. Cansancio, calor. Xa digo, non sei, parecía como que nesa última acción coxeaba, non sei, o mellor foi tema de un tirón, de un xemelgo ou algo. Esperemos que sea isto último, que sea solo eso. Pues debido ao esforzo realizado en 60 minutos. Bueno, 2 puntos, pleno de victorias, primeiras, para a semana volvemos a xogar na casa. Esperar rival. Outra vez para a semana aquí. A ver si podemos clasificarnos para outra Final Four, que é outra vez en Culleredo. Obviamente, pois volveremos a Culleredo, que nos quedanos moi preto. Esperemos que así sexa, pero bueno, primeiro partido da semana que ven contra o rival que toque, cuartos de final, aquí no Vila de Noia. E bueno, dilo, un placer. Vémonos en 60 minutos Vamos outra a vez. refrescarnos un pouco. Vamos a as clases de matemáticas e mellor tamén. Sí, coller unha calculadora. Para ver o noso derbi, así que moitas grazas por estar aí. Repetimos, vémonos dentro de uns minutos aquí no Vila de Noia para ver o Calvo Xiria o Ar. Despois